Este vídeo do exalcalde Manuel Ruiz, publicado nas súas redes sociais, facendo unha visita ao novo auditorio municipal, non sentou nada ben o equipo de goberno. Ademais de sorprendelos, dende o Executivo consideran unha falla de respeto institucional. Critican a atitude do agora senador, que foi quen de entrar nunha obra pública sen rematar e sen ningún tipo de autorización. Estamos abraiados a raíz do último vídeo protagonizado polo ex-rexedor Manolo Ruiz Rivas, onde viamos que se colaba nunha obra pública que aínda non está rematada, sen permiso ningún, sen autorización ningunha por parte do goberno municipal, nin tampouco dos técnicos municipais. Unha obra como a do novo auditorio de Ribeira, na que trataba de sacar peito dunha obra que ao final acabou disparando o seu prezo. Quero lembrar que empezou cun prezo inicial de 2,5 millóns de euros e xa vai nos 6 millóns de euros. O equipo de goberno pregúntanse cales son as razóns que levaron ao rexedor a subir este vídeo ás redes. Eu pregúntome de que fachendea o señor Ruiz Rivas cando protagoniza un vídeo desa magnitude, non? Estamos vendo a un exalcalde que está a desesperada, que está facendo vídeos para gañar gústames, supoño que a aceptación do señor Núñez Feijóo, e que o único que demostra é que non aceptou o resultado das eleccións municipais, onde a cidadanía de Ribeira lle dixo que non podía seguir gobernando, non? Porque as súas accións non estaban sendo queridas pola veciñanza de Ribeira. Tamén lle piden explicacións por este tipo de feitos. Eu quero lle pedir explicacións directamente ao señor Ruiz Rivas e tamén á portavoz do Partido Popular en Ribeira, a señora San Pedro, por que un exalcalde se cola nunha obra que non está acabada, por que se cola sen permiso nunhas instalacións públicas que están aínda en construción e que se van a seguir nesa tónica que deben aceptar que en Ribeira hai outro goberno, un goberno plural que escoita os veciños e as veciñas e que, polo tanto, teñen que recapacitar o seu traballo de oposición porque así non creo que vayan ben para os intereses dos veciños e veciñas de Ribeira.